¿Sabía usted que el ahorro de los ourensanos crece contra viento y marea y que ya supera los 12.400 millones? ¿Sabía usted que los ourensanos ya se encuentran entre los 10 primeros que más ahorran de España al superar los 33.000 euros de promedio en la cuenta? ¿Sabía usted que a la hora de ahorrar ni valencianos, barceloneses o navarros, territorios económicamente más fuertes, le hacen sombra a los ourensanos? ¿De dónde viene este apego por hacer caja? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2469 de En Portada, un espacio que pretende abordar las cuestiones candentes de cada día como las antes formuladas. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal coincide con nuestro segundo tema de debate. Dice así: casas comunitarias de mayores, modelo poco rentable y muy familiar. Ourense agrupa casi un tercio de las residencias gallegas con menos de 12 usuarios, 88 de 308. Los cierres en Xinzo y Amoeiro ponen el foco en un tipo asistencial muy cercano, pero difícil de rentabilizar. El diario también informa de que Ourense está a la cabeza en incidencia de cáncer de mama junto a Zamora y añade que un diagnóstico precoz eleva hasta el 90% la posibilidad de curación. La foto refleja la primera borrasca de otoño. Ayer cayeron en la ciudad 20 litros metro cuadrado, casi tantos como entre junio y septiembre, lo que evidencia un octubre y un verano muy secos. Pero el gran tema del día de hoy coincide con la portada del domingo, que reza así: Ourense en la élite del ahorro con casi 12.500 millones en los bancos. Para analizar estos asuntos contamos con el analista y portavoz de Por un Mundo Más Justo, Rafa Fernández Alonso. Bienvenido, Rafa. Muchas gracias. También contamos con el periodista y colaborador de La Región, Lalo Pavón. Bienvenido, Lalo. Gracias. Y por último contamos con el economista y colaborador de La Región, Luis Carlos de la Peña. Bienvenido, Luis Carlos. Gracias, Jaime. Sin más dilación, arrancamos con el primer tema del día. El ahorro ourensano no para de crecer, da igual que haya una pandemia o una inflación, hasta tal punto que los ourensanos ya están en el top 10 del ahorro español, concretamente en el 9º puesto, por delante de navarros, valencianos, barceloneses, coruñeses o pontevedreses. Según los últimos datos aportados por el Banco de España a cierre de junio de 2025, la provincia alcanza su máximo de depósitos, fondos y planes de pensiones al superar los 12.400 millones de euros. Son 33.094 euros de promedio en cuenta. Rafa, ¿de dónde viene esta afición? Hombre, yo creo que los ourensanos siempre hemos ido de mucho tener un colchón, ¿no? Por si acaso, siempre, ¿no? En toda la vida. A lo mejor viene de nuestra experiencia de tener que marcharse fuera, de tener que ahorrar para sacar adelante a la familia, no lo sé. Pero vamos, yo creo que, bueno, aquí cuando era la Caja de Ahorros Provincial de Ourense era de las más potentes también, por el gran ahorro que tenían los inmigrantes, ¿no? Que mandaban para aquí dinero y todas esas cosas. Yo no sé si será por esa cuestión y sobre todo porque también tenemos una población muy envejecida que precisamente es la que más tiene esa cultura del ahorro, ¿no? Del colchoncito, decía mi abuela, dar risas, guardar estas risas pachoras, y entonces puede que nos entre por ahí. Claro. Bueno, seguramente hay una concatenación de pequenos argumentos, ¿no? que conleven a ese resultado. Pero creo que detrás está o eixe de esa tendencia
probablemente este na historia, nos tempos pasados, nos que unha provincia con unha xeografía difícil, con escasos recursos, e sin prestacións sociais que auxiliasen en caso de necesidade de un problema de saúde ou de outro tenor incluso, obligaban a tratar de buscar un pequeno colchón que te axudase a superar incidentes ou percances sobrevidos. A partir de aí, pois probablemente tamén se base no que decía Rafa e se xustifique tamén, porque incluso a emigración se xustifica no anterior. A xente vaise porque non ten o suficiente para vivir, senón é moi difícil que alguén deixe o seu medio, o sitio onde naceu, o sitio onde está a súa atmósfera, o seu entorno familiar e de amistades. É moi difícil que alguén se vaya así por... bueno, deixando todo nas circunstancias nas que se iban, porque unha cousa é ir hoxe, en fin, xóvenes ou non tan xóvenes, preparados, que ven unha oportunidade en algún sitio de realización profesional ou personal, e van. Pero ese non é o arquetipo de migrante. Cando falamos de migrante non é ese o perfil, senón o menesteroso, o que vai tratando de buscar un medio de vida e de paso xuntar, pois era para facer unha casa, para ter, bueno, para defenderse, tal. E ese modo de vida pois non é exactamente o que funciona agora. Pero creo que nos quedou aí ese... bueno, lles quedou aos que son afortunados de ter parte deses 12.000 millóns, lles quedou aí un resabio de por si acaso, non? Das risas pas choras, que dicía Rafa, por si acaso, non? E iso quizás xustifica que non é o mesmo que das provincias que están por arriba, que teñen maior índice de aforro, pero esas é porque son ricas, non é porque gardan e vélanse de malgastar ou cerrar o grifo ante cualquier dispendio que poida parecer oneroso e méteno na hucha ou no banco ou na conta corriente, non? Esas provincias teñen outras razóns para que as sitúe nese punto dos máis aforradores, ¿no? Que non ten Ourense. Luis Carlos. Sí, bueno, yo creo que precisamente desde la perspectiva ourensana esto se vive y se interpreta con mucha naturalidad y yo creo que todos estamos de acuerdo, lo ha dicho Rafa y lo ha dicho Lalo, ¿no? Y todos coincidimos en que en Ourense es una práctica habitual el ahorro. No es un fenómeno nuevo, sino que tradicionalmente Ourense se ha caracterizado por tener ahorro. Ahora, si damos un paso más en la reflexión, a mí me llama la atención, por ejemplo, que se produce ese alto índice de ahorro en una provincia donde tiene los salarios casi más bajos de España y las rentas generadas por pensiones de jubilación también. Con lo cual, lo que indica pues es que efectivamente es una práctica que está en los genes del ourensano, también del lucense. Son las provincias del interior más dependientes de hábitos rurales todavía, de sociedades rurales, donde efectivamente la vida siempre se ha observado con temor. Las incertidumbres han pesado siempre mucho y la necesidad de ahorrar, incluso de donde no había donde ahorrar, pues ha estado ahí, ¿no? De todos modos, los datos que presentaba la región el domingo también eran interesantes porque entre esas 10 provincias que más ahorraban, per cápita estamos hablando, claro, están las más ricas, está Madrid, están las provincias vascas, pero después están el Lugo, que va por delante de nosotros, está Ourense, está Zamora, está Palencia, está Soria, o sea, precisamente la España vaciada y con rentas... Porque seguramente nos une esa condición... Y las rentas más bajas estamos tal.
Entonces, es otro paso de reflexión que nos abre, ¿no? Claro. También eso nos lleva a otra cuestión y que ha señalado Lalo de alguna manera, ¿no? Y es que se produce un fenómeno también desde siempre en Ourense, que aquí se ahorra mucho, pero el ahorro lo estamos exportando. Somos exportadores de mano de obra tradicionalmente, hoy afortunadamente formada, pero la seguimos exportando a las zonas más desarrolladas, y nuestro ahorro también emigra a las zonas donde produce más rendimiento o donde hay más demanda de ese dinero. Con lo cual, aquello que en un principio parece positivo, ahorramos mucho, realmente lo que está, a mi juicio, detectando es un problema, de que aquí no se invierte. Hay una aversión al riesgo que también corresponde a esa prevención, a esas incertidumbres, a ese temor siempre que existe ante el futuro y desconfianza. Por lo tanto, esto señala un problema grave en la provincia que yo creo que todos los presentes también lo percibimos desde hace mucho tiempo, ¿verdad? Al hilo de lo que comenta Luis, hay otro dato importante, y es que hay una gran diferencia entre el ahorro y el crédito. Estamos hablando de casi 10.000 millones de euros de diferencia. Estamos hablando de que el ahorro está en casi 12.500 millones de euros y la aversión a la deuda del orensano sitúa el crédito en solo 3.383 millones. Esto puede reflejar, como dice Luis Carlos, una aversión a invertir, a emprender, a correr riesgos. A correr riesgos. Sí, sí, claro, sí. El correr riesgos también es sinónimo de emprender, de invertir, de hacer empresa. Sí, efectivamente. Yo creo que ese miedo a correr esos riesgos, o correr el invertir, el crear buscar nuevas fronteras, nuevos objetivos en el orensano, prefiere tenerlo seguro. Bueno, lo tengo ahí, lo tengo en el colchón, si me pasa cualquier cosa puedo salir adelante. Incluso lo vemos en el empresario orensano, ¿no? Que aquí es muy de mantener, ¿no? De mantener, pero no, la verdad es que no vemos esas grandes inversiones, salvo contadas de contadas empresas y tal. La mayoría son mantener lo que tienes o tal, pero no correr ese riesgo de buscar nuevos objetivos para avanzar o crecer muchísimo más, ¿no? Pues eso, yo creo que eso también lo está pagando la provincia, ¿no? Cuando vemos que la provincia no consigue seguir el paso de otras, el avanzar. Antes yo hablaba de que es una provincia envejecida, precisamente porque los jóvenes se van a buscar eso que no encuentran aquí, porque como no hay inversión, no hay otras posibilidades para poder avanzar en su camino profesional. Entonces, bueno, al final nos estamos quedando ahí parados, ¿no? Mucho ahorro, pero poca inversión y poca perspectiva de futuro, ¿no? a la empresa. Non somos reos da nosa propia historia. A provincia, consecuencia de moitos factores, pero algúns deles dos que estamos manexando aquí, é altamente conservadora, precisamente porque é unha sociedade de idade avanzada, que a tendencia é a fase da vida na que tendes a conservar o que tes, a non correr riscos, e se alguén corre risco é porque xa os correu antes tamén, e perdeu ese medo atávico a tal. E logo casi ten xustificación, porque algo que che costou moito, logo costa poñelo en teórico risco, que ao mellor non é risco senón oportunidade, pero non hai tendencia a eso. Eu lembro hai anos nunhas charlas nun concello, no concello da Bola concretamente, porque é un concello que ten como se dice, concentración parcelaria dende hai moitos anos, e as pistas están cheas de xestas e tal, o sea, as pistas, non? O sea, que a terra xa non é minifundio, sino que está ordenada, entonces falábase sobre o aproveitamento. Bueno, pois falábase de oportunidades, había expertos que se podría facer moito, estaba recién chegada a autovía que vai de Ourense a Portugal, que para
xustamente no Concello da Bola, pero que poñía a bola a tiro de pedra de cualquier sitio, de cualquier destino, o sea, era unha oportunidade para chegar, pero tamén para ir ou para emprender ali, e a xente, maioritariamente de idade, que tiña terras e propiedades ermas, e dicían, pois, nunha terra erma pódese facer isto, pódese facer o outro, e había 2 ou 3 dos que tomaban a palabra ali, que non coincidían, non querían, eles primeiro porque a terra era súa, facían o que querían con ela, e o que querían facer era nada, porque a pensión vivían, e non querían facer nada. E entonces a propiedade estaba aí acotada, sin que nadie tocara. Bueno, pero despois 2 admitían que tiñan netos traballando en Vigo no sector da hostelería, isto xa hai anos, pero bueno, non moitos, cobraban 400 euros, traballaban 9 horas. E un experto que había dicía, pero eso gástalo aquí traballando media xornada ou menos de media xornada, estás na natureza e tal. Bueno, en fin, era un debate de fondura, pero eso está vixente, e eso explica, claro, xente maior que as necesidades básicas, que non son aspiracións grandes, están cubertas pola pensión e non queren tocar a máis nada, aí queda. O problema é que eso é un freno ao emprendemento, a capacidade de evolución, e o segundo é que cando os que poderían emprender, que serían fillos ou netos, cando lles toque eso xa non lles vale. E entonces estamos nunha pescadilla que se morde a cola, ¿no? É un círculo vicioso, un círculo casi perverso, que nos impide tal. Os emprendedores normalmente non están esperando a ter medio millón ou un cuarto de millón ou 1 millón para poder emprender. Emprenden co que teñen, ca idea, e buscan financiación. E aquí non, aquí gardan os cartos, e se fai algo págase a tocatexa, por iso se explica que non haxa crédito, non hai emprendemento, e a pouco investimento que se faise pagando ao contado. Buscar. Sí, decías antes ese diferencial que se produce entre el ahorro y el crédito, ¿no? Y los datos que aportaba la región, que eran desde el año 90, si no me equivoco, hasta el presente 2025, efectivamente el crédito se multiplicaba por 4 en estos 35 años, sin embargo el ahorro se multiplicaba por 6. Es un diferencial bestial, ¿no? El que hay, que se mantiene y crece, ¿no? No hemos hablado, dentro de ese espíritu ahorrativo del orensano, de otro factor que se da en la provincia y que lo vivimos como algo muy común, pero que es extraordinario fuera de nuestro ámbito geográfico, que es el autoconsumo. Claro, ese era claro, si falaches algo de quedouseme claro, non explicitalo, pero ese é outra pata importante. Por un lado falamos de rentas baixas, ben salariais ou ben de pensións de xubilación, pero que hai unha entrada vía autoconsumo que son 200, 300 ou 400 euros mensuais que entran en esa familia e que fora dese ámbito local, do fogar, da casa e tal, non se gasta. Que non se gasta tomar un café, non se gasta tomar un viño, non se gasta nada. Tamén podemos pensar que as persoas máis iluminadas pois que levan 2 siglos abandonando a provincia. Os máis arriscados, os máis inteligentes, os máis lanzados, os máis tal, van abandonando. Entón, quen vai quedando? Os máis conformistas, os menos adaptados ao mundo moderno, os máis apegados á terra, os máis temerosos, en fin, todo isto é un coste, é un lastre. E ao final, efectivamente, vemos que Ourense ten únicamente, para a extensión que ten, 300.000 habitantes, pero son 300.000 escollidos entre os peores, entre os comillas, o sea, entre os máis conformistas. Todo isto é un lastre e, por tanto, vemos como o litoral medra, como Vigo vai para adiante, como Coruña vai para adiante, e Ourense quédase. Dentro de que hai características como o aforro, como o autoconsumo, que son importantes, son relevantes. E iso nos leva a un fenómeno máis global.
é que isto que estamos falando de Ourense prodúcese en toda España. Tanto é así que se está a falar dun proceso de xermanización da economía dos fogares españoles, porque é que aforramos xa máis que os fogares alemanes. E cando cambia isto, esta mentalidade, que non era así no conxunto de España, cambia coa gran crisis de 2008, eso mete un medo no corpo do que aínda non nos recuperamos, e outra é a carestía da vivenda. Entón, afórrase para poder comprar unha vivenda. Aforran os avós, aforran os pais, todo pensando en poder deixar para os fillos isto. E ademais hai outro elemento que está ligado co autoconsumo tamén, é que se fóramos o patrimonio das familias ourensanas, veríamos que en metálico, vale, pode haber un saldo importante como é ter 30.000 euros líquidos na conta, per cápita, pero é que ademais esa familia ten 2 ou 3 ou 4 vivendas, casas ou vivendas. Teñen a casa da aldea por parte da nai, a casa da aldea por parte do pai, dos avós. Teñen un piso en Ourense, ou en Xinzo, ou en Verín, nas vilas. E teñen unha vivenda nas Rías Baixas. Eso non se dá tampouco no conxunto das familias de España. O sea, quero dicir que aquí hai un aforro acumulado de xeracións, de moito tempo. E isto colle ademais coa ola xeral de que en España afórrase como nunca se aforrou. Entón, bueno, é un fenómeno curioso con luces e sombras. Despois hai outra variante que debido a ese escenario que tú dibuixas, as administracións dende tempo casi inmemorial toman nota e dicen, bueno, se aquí isto está como está, xa está perdido, tal, vamos investir donde hai máis xente, que hai unha rendibilidade a curto plazo, política, e entonces xa a sacudida que necesitaría a sociedade ourensana para que despertar e dicir, hombre, sacar ese diñeiro de aí, non todo, pero parte dese diñeiro hai que poñelo a circular, hai que poñelo a emprender, hai que poñelo a que xere máis retorno. Bueno, pois non se fai. Aquí as autoridades de palabra así, eu lembro presidentes da Xunta que esta legislatura é a da Galicia rural. Bueno, nunca, ni un duro. Ni un duro. E é por eso, porque investir 1 millón de euros no Morrazo ou en Vila García ou en Carral ou donde sexa rende moitísimo máis que invertilo en Nogueira de Ramuín ou en Bande ou tal, porque pasas de 30.000 persoas a 300. O mismo custe. E entón non se produce, non se alimenta ese debate que propicie, en fin, algo que faga pensar e que dé coñecementos e instrumentos para salvar esa roda diabólica na que estamos metidos e que conduce a ningures. Pero que ademais esa inversión pública que vai dirixida a Galicia litoral vai por riba da privada. Sí, claro. Esa actúa automáticamente xa, básicamente. Por tanto, nós sí que necesitamos unha discriminación positiva dos investimentos públicos cara ao interior. Pero da privada é fácil de entender. O que se xoga as pelas ponas donde cree que lle van a dar máis... Pero a administración debería tirar precisamente que ver onde hai o déficit e axudar a que salir desta roda, como dis tú, esta roda que é así, unha pescadilla que se morde a cola e volvemos outra vez, nos inverte, seguimos aforrando porque non temos tampouco nada que nos diga que é bo facelo, e seguimos en esta cuestión, non? Estamos cada vez peor. Imos cambiar de tercio nestes últimos minutos. Hoxe o xornal pon o foco no modelo de vivendas comunitarias de maiores a raíz do peche que se produciu nas de Amoeiro e Xinzo nos primeiras semanas de outubro. Os expertos dinos que é un modelo moi próximo, moi cercano, moi familiar, moi individualizado, posto que son vivendas que teñen menos de 12 usuarios. A provincia de Ourense agrupa 1/3
das que están radicadas na comunidade galega, concretamente 88 de 308, pero o maior problema que ven é a dificultade para rentabilizalas fronte ás residencias que suelen pasar de 100 usuarios, etcétera, etcétera. Que vos parece? Bueno, é que eso, aí existen, pois, como diste as dúas cuestións. Por un lado, está a cuestión humana, non? Que, desde logo, ese modelo é o millor, eu creo que é o millor, en canto máis familiar, a xente que xa ten que deixar a súa casa, ten que deixar o seu entorno, pois encontrarse, por lo menos, en un ambiente máis favorable, non? De pequena comunidade, non? Donde todos son unha gran familia, non? Unha gran familia ou unha pequena familia, non? De persoas que con necesidades, e outra parte é que eso sea rentable, non? Cando é unha empresa privada, evidentemente, como é lógico, non? Ten que ver que para que eso sea rentable ten que supón uns gastos moi grandes, non? En personal, pois, bueno, vimos estos casos e tal, que incluso racaneando na comida, non? Algúnas e tal. Pois, evidentemente, se queremos un modelo deste que todos os expertos din que debería ser o millor, sabemos que eso leva un coste, non? Entonces, ou asume a administración ou asume o usuario. Antes falábamos do aforro, non? De todo eso. Eu creo que os que teñen algún familiar nunha residencia podenche falar do que supón o coste de mantelo, ter que pagar esa mensualidade, non? Evidentemente, a non ser que sea unha de titularidade pública ou polo menos financiada de alguna forma, non? Por a administración, para moitas familias supón un gasto moi grande, que vai máis alá do que gana de pensión o mellor esa persona que ten que estar ingresada aí, non? Entón, habría que buscar esas dúas formas, non? Eso, que administracións puderan axudar ou puderan dar facilidades para poder, en este modelo que, como decimos, os expertos dicen que é o millor, e os que conocemos personal, esas macro residencias, pois, bueno, a verdad, home, non é que estean maltratados ou que non se encontren ben, pero que non é o millor para unha persona que acaba de deixar a súa familia, acaba de deixar a súa casa, a casa de toda a vida, non? Desa que estuvo vivindo, e de repente ten por as situacións actuais, non? De ter que vivir noutro ambiente, pois habría que regularlo de alguna forma, non? Lalo. É un debate delicado. Eu coincido con Rafa. A min o modelo das vivendas comunitarias é o que máis me gusta de todos. Evidentemente ten riscos, non? Pero aí volvemos ao que falábamos hai poucos días. Eu non sei se a administración, que ten o deber de tutelar a vida dos seus cidadáns e sobre todo os máis vulnerables, se o fai. E é razonable ter dúbidas, porque en apenas 2 semanas apareceron 2. É xusto porque se puxo en marcha un dispositivo de inspección. Logo, quere dicir que eso non estaba moi así controlado. Pero, e aí ten que haber un control exhaustivo e regular. E non preparado, evidentemente. O que sea regular non quere dicir que chamemos o día anterior para dicirlle que vamos ir ali. Pero esconde outras cousas, todo isto esconde outras cousas, e é que os vellos son xa e cada vez máis un problema. E aí temos que incluirnos as familias, porque unha cousa é que non poidas asumir na túa casa os cuidados que necesita unha persona maior, pois por razóns de traballo, por razóns de vivenda, por lo que sexa, de distancia, de tal. Pero o cariño e o afecto non teñen nada que ver con eso. Aínda que estén nunha vivenda comunitaria ou nunha residencia, eu tamén coincido con Rafa, o das residencias a min a veces pareceme un aparcamento, en fin,
no que hai déficit de sensibilidade, de tal. E iso non quere dicir que non este funcionando correctamente a residencia, que a gran maioría están, e además teñen profesionales solventes e tal, pero as persoas maiores necesitan un plus, bueno, todos os cidadáns, necesitamos un plus de afecto. E iso é máis fácil que se dé nun entorno reducido e cerca do teu hábitat natural que en outros lugares alexados do modus vivendi tradicional. Pero claro, se eso non conta con un respaldo de control e de achegar instruccións claras do que hai que facer e de como hai que vivir, e se as familias non nos enteramos de que os nosos maiores non lles están dando ben de comer, temos que facelo mirar, Luís. Sí, eu creo que estamos todos de acordo en que esa proximidade do residente ao que foi ao seu entorno natural, onde desenvolveu a súa vida, pois parece que é o modelo máis beneficioso, non? Entón, as cabeceiras de comarcas, vilas e tal, poden funcionar como estos centros onde ubicalos, non? Despois esta parte que señala Lalo de falta de control, que é o papel da administración realmente en establecer as reglas e como deben funcionar as residencias e tal. Parece que isto fallou, porque, bueno, se se detectan estas cuestións non só un problema de alimentación. Que se pillan estas anomalías por cousas que non teñen nada que ver co control, o sea, por unha inmigración irregular ou por un posto de traballo irregular ou por vemos que é un tema unha casualidade de alimentación, de limpeza e de número de residentes, porque claro, se decimos que o número son 12, resulta que despois hai 15 ou 20, pois xa non están cumplindo as reglas polas cuales se permitiu a asistencia desa residencia, non? Por tanto, é evidente que a administración debe incidir máis neste control, non? En todo caso, eu son escéptico con que se volte a un modelo de máis atención, de máis cariño, de máis calor frente ao fenómeno dos maiores, non? Pero non deixa de doerme. Claro, e despois está o que é a iniciativa privada, que é a que debe poner, porque eu non creo que efectivamente a administración poda ir a máis neste esforzo. Eu creo que a tendencia é a que son os axentes privados os que deben poñer en marcha isto e dimensionar adecuadamente estas residencias. Eu non sei se o número deben ser 12 ou deben ser 25 os residentes. Pero, bueno, aí ten que haber unos estándares de gastos e ingresos que digan, bueno, pues esta cifra é a que asegura a rentabilidade dos centros, tendo en conta tamén que os ingresados nestas casas son autónomos, o sea, non son persoas aínda dependientes, non? Co cual é menor o coste, é menor o personal que debe existir, en fin, eu creo que todo isto pode responder ou pode funcionar según un modelo establecido e que case as posicións tanto da oferta das empresas interesadas como da administración e como das familias, non? Eu creo que hubo un pouco de deixación por parte da administración, un pouco ou un moito, en deixar esta cuestión. Pois ata aquí en portada non esquezan que poden seguir o que ocorre na nosa cidade e na nosa provincia na web da región, laregion.es. Agardolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.